Eu son a criatura que chama polas rosas as portas do misterio. Todo se fai milagre na patria dos oráculos e agardo o compromiso de saber que ainda existo. Probablemente sexan estas das últimas imaxes en público da poetisa Luz Pozo Garza e unha das últimas estrofas lidas por ela. Datan do acto onde se lla recoñeceu como filla predileta de Viveiro, primeiro escenario vital da autora e sempre presente na súa obra. Este luns falecía aos 97 anos na Coruña, e con ela unha voz esencial da poesía galega da segunda metade do século XX. Hoxe ficamos orfas dunha voz esencial da literatura galega, dunha pioneira que se impuxo aos prexuízos cos que as mulleres tiveron que loitar para abrirse camiño no mundo literario nos difíciles tempos da posguerra e da dictadura. Quédanos sempre a súa obra e tamén o seu agarimo polas terras da Mariña e de Lemos. Luz Pozo foi a segunda muller tras Olga Gallego en ocupar unha cadeira no pleno da Real Academia Galega e a primeira en desempeñar un posto de dirección na institución. Desde as súas primeiras creacións nos anos 40 ata a súa última publicación o pasado ano, Pazo de Tor, Luz Pozo deu boa conta dun universo propio onde a patria, a liberdade, a sensualidade e mesmo a morte entrecruzábanse compoñendo textos sublimes, como este, Que descanse en paz. E agora ando a sentir a chuvia nestes vidros. Atrás quedan as aves na luz de algún domingo ou no pazo que súbito se me acende a deshora. Pois no extremo da noite chega un vento ferido e logo nin se sabe que foi das nosas vidas. Moitas gracias.